Licitada a contratación de unha triple intervención en Ribeira, unha nova actuación que permitirá mellorar o tránsito peonil en Iñeiras, en Olveira, na Rúa Lorenzo Mariño de Aguiño e na Absa Besadas, en Santa Usía. O Concello de Ribeira procedeu a licitar unha nova actuación que permitirá mellorar a seguridade viaria e o tránsito peonil en tres puntos do municipio, o lugar de Iñeiras en Olveira, a Rúa Francisco Lorenzo Mariño en Aguiño e as Avesadas en Santa Uxía. Polo que respeta a Iñeiras, a zona na que se vai realizar a intervención consta dunhas beiras rúas feitas en zahorra compactada que van ser demolidas e sustituídas por outras a base de formigón pulido. Terán longitude de 500 metros. En canto á rúa, Francisco Lorenzo Mariño, o tramo en cuestión está formado actualmente por soleiras de formigón que serán demolidas. No seu lugar colocarás un tramo de beira rúa de baldosa hidráulica a un longo de 37 metros. Por último, no que se refire a Avesadas, na área que se vai actuar situada xunto a rotonda da pautada e un pavimento de terra. Co fin de afianzar a seguridade viaria, estenderase un tramo de beira rúa con baldosa hidráulica. O importe da triple actuación é de 68.475 euros financiados no marco do Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servizos da Deputación. O prazo de execución son dous meses. As empresas interesadas en concorrer ao proceso de licitación poden presentar as súas ofertas ata o 9 de xaneiro.